Rego Candamil. Moi bon día, grazas, señor presidente, señor Sánchez. Está moi ben que levante agora a bandeira do non á guerra. Eu non vou cuestionar porque o fai, porque en calquera caso é positivo que así sexa. O ataque militar dos Estados Unidos e de Israel contra Irán é un acto de guerra injustificável que leva morte, destrucción e sufrimento a millares de persoas e que deita por terra principios como respeto á soberanía dos povos, a convivencia pacífica e a resolución pola vía dialogada dos disensos e dos conflitos entre Estados. Hoxe, os Estados Unidos son un imperio en decadencia que se resiste a perder a hexemonía económica, política, militar que mantivo de forma clara durante décadas frente á emerxencia dun mundo multipolar. Mais a evidencia do declive dos Estados Unidos non o fai menos perigosos, todo o contrario. Reaccionan atacando aquí e alá para manteren o seu dominio. Venezuela, Irán, Palestina, o Líbano, Cuba, Colombia, Groenlandia. Infelizmente, asistiremos aínda a novos episodios terríveis do delirio imperialista de Trump e dos criminais sionistas. Por iso, hoxe, defender a vida e a humanidade é situarse con coherencia na trincheira do antiimperialismo e, consecuentemente, no antimilitarismo e na defensa de política de paz, como fai o Bloque Nacionalista Galego. Por iso mesmo, se, como decía, nos parece ben que narbore o non á guerra, reclamamos ao Goberno feitos e non só palabras e un mínimo de coherencia nesa posición, porque non é coherente erguer esa bandeira e ao mesmo tempo continuar aumentando exponencialmente o gasto militar ou continuar na OTAN, unha organización militar agresiva que en última instancia está ao servizo das políticas imperialistas por toda parte, co seu secretario xeral estes días reclamando aos países europeos que se unan á guerra de Trump contra o Irán. Ou non denunciar o acordo sobre as bases militares americanas de que saíron tanto avións como 2 destrutores para este conflito, ou continuar facendo apoloxía do militarismo como farán no próximo 30 de maio en Vigo, ou non denunciar o bloqueo criminal que os Estados Unidos están aplicando a Cuba co obxectivo de afogar a revolución e someter de novo a illa a unha dependencia neocolonial. O Estado español ten que actuar para frear a destrucción e a invasión do Líbano por parte dos criminais sionistas israelís, para reclamar a liberación do presidente de Venezuela secuestrado nos Estados Unidos, para facer efectivo o recoñecemento do Estado palestino e evitar a continuidade da brutalidade sionista que estamos vendo tanto en Gaza como en Cisxordania co obxectivo de avanzar na ocupación da Palestina toda. E tamén para axudar Cuba, que está demostrando ser un pobo que, aínda nunha situación extremadamente difícil, resiste con absoluta dignidade. Xa da atitude do señor Feijóo e do Partido Popular, que podemos dicir? Son, evidentemente, os señores da guerra. Hoxe, señor Feijóo, vostede subiu aquí a decir non á guerra e non a Sánchez, claro, iso non podería faltar. Mas, igual que xa fixera con Venezuela, vostede aplaudiu o ataque dos Estados Unidos e de Israel contra o Irán e alentou previamente esa posibilidade. Agora láiase das consecuencias que ten tamén para nós e reclama medidas, mas son, con certeza, lágrimas de crocodilo, porque as medidas que están a defender non son para protexer as clases populares, os traballadores e traballadoras e os povos, non. Son para defender as grandes empresas amigas que de novo farán caixa á conta do sufrimento das maiorías sociais. Son vostedes uns hipócritas. É vostede un hipócrita. O BNG, pola contra, defende que a prioridade é protexer as maiorías sociais. Por iso, señor Sánchez, trasladamos unha proposta de 20 medidas urxentes
que infelizmente non vemos reflectidas no Real Decreto que ven mañá con validación, e por iso reclamamos tamén que sexan adoptadas canto antes aquelas que xa se teñen demostrado eficaces, como topar os prezos dos combustíveis, dos produtos e servizos básicos ou das hipotecas e dos alugueiros. Avanzar para unha fiscalidade máis xusta con impostos á banca e grandes fortunas e as grandes empresas enerxéticas polos lucros extraordinarios que irán a ter con esta nova crise e actualizar as pensións mínimas, o salario mínimo ou IPREN, que leva 3 anos conxelados. Señor Sánchez, pouco ou nada falou vostede de medidas. A nosa OBNG preocúpanos constatar que máis unha vez van ser insuficientes. Por iso pensamos que aínda poden e deben rectificar e actuar. Moito obrigado. Gracias. Tiene la palabra la señora Valido García.